Das 80 actividades incluídas no proxecto de Cambados como Cidade Europea do Viño 2017, algunhas serán máis que un recordo este ano. A intención do Concello é manter varias das que naceron ao beiro deste nomeamento. É o caso do Enobús, unha das propostas estrela. Neste 2018, algunhas das actividades de nova creación que se levaron a cabo ano pasado, pois sí que queremos repetilas, e entre estas actividades, pois o Enobús vai a repetir. Vamos a poñernos a traballar con el, pues nestas próximas semanas. Queremos presentalo o antes posible porque, queremos darlle difusión e promoción a nivel nacional, en ferias e en diferentes eventos que fagamos. Resistirán o paso do tempo o cartel da Cidade Europea do Viño, da Rotonda de Vilariño, a cartelería da Autovía do Salnés e o servizo de wifi aberto posto en marcha coa Mancomunidade do Salnés. Tamén outros eventos como a Feira Medieval ou o Canfest sobrevivirán. Repetiremos tamén a Festa da Vendimia, o Albariño Canfés, o concerto coa Protectora de Animais de Cambados, o Congreso de Medio Ambiente, que aquí está unha actividade que organizamos a medias coa Concellería de Medio Ambiente do Concello de Cambados e que en principio, sempre en cando a Concelleira tamén este de acordo, pois a vamos a levar a cabo. E despois a Feira Medieval, que fixemos no mes de agosto, que tuvo moi boa aceptación. Debido á gran acollida que recibiron entre os veciños, Cambados repetirá o brinde de conmemoración do nomeamento o 4 de novembro e non se desbota converter o de despedida do ano na Torre de San Sadurniño nunha nova tradición en Cambados. Non en van este 2017 deixa un importante legado na vila. Foi un ano de récord, un ano con un 25% máis de turistas respecto do ano 2016. E despois, dentro do punto de vista do sector vinícola, o sector adegueiro tamén está moi esperanzado. Os viticultores agora están vendo como progresivamente, gradualmente, o precio do quilo da uva vai incrementándose. Hai moita máis demanda de viño, hai moita máis demanda de uva. As bodegas venden máis, venden mellor e, eu creo que toda a promoción que se fixo aquí dentro do Concello de Cambados foi determinante. A piques de rematar o seu papel como Cidade Europea do Viño, Cambados xa ten clara a súa seguinte meta: conseguir que a Festa do Albariño sexa considerada de interese turístico internacional.